Bueno, chamo-me Michael, son inglés de Stratford-upon-Avon, a casa de Shakespeare. Estudo castelán, portugués, máis que nada o galego. Xa estudei o galego por case 2 anos, pero nunca fui a Galiza. Pero espero ir este verano para practicar a língua, para conhecer a gente e para visitar o lugar, porque eu sinto moito do lugar, pero espero encontrar máis sobre o sitio. Como ves a situación do galego así desde aquí, sen ter pisado nunca Galiza? Bueno, eu sei que hai un problema lingüístico na Galiza, porque hai galegos que non falan galego, e para mí este é unha pena, porque eu sei que hai moitas novos que non senten un sentido de orgullo da nosa lingua. E unha cousa importante é que o galego é a súa lingua, e non entendo por que non queren aprendelo ou falalo. É unha razón que xa vin nos vídeos, segundo moita xente, é que o galego non ten prestixio. E para min cada lingua ten prestixio. Se hai un falante ou 6 millones de falantes, cada lingua ten prestixio, porque unha lingua é importante para cada individuo. Entón, o galego é a lingua da Galiza, entón cada galego debe querer aprendelo, falalo. Esta é a cousa máis importante para mí. Sí. E así de cara ao futuro, do que ves así desde aquí, como podes ver unha saída á situación actual, así desde o teu coñecemento, desde fora? Espero que o galego teña un futuro, pero non sei, depende dos galegos, máis que nada. Pero creo que o galego ten un futuro con o mundo lusófono, pode ser, porque o galego e portugués teñen os mesmos raíces, e tamén hai unha historia que está o mesmo.
hai palabras que están as mesmos, entón esta é unha maneira que aumentar os números de falantes pode ser, porque se un galego pode comunicarse con un brasileiro ou un mozambicano, esta é unha outra razón para aprender galego, pero xa sei. Así tiveches algún tipo de dificultade a hora de aprender galego, non? Cal é a túa relación así máis de aprendizaxe da lingua? Creo que os ingleses sempre temos problemas con outras linguas, pero con cada lingua é necesario estudar e falar para mellorar a lingua, pero o galego non como chinés ou ruso, pero depende, se queres aprendelo, está fácil, pero depende. Para os galegos está moi fácil, entón deben aprendelo. É a miña mensaxe, creo.